A primeira vez que nos visitou Castelao foi cando veu Betuno. Claro, por eso nos deixou o corazón prendido das súas cintas de cores. Bueno, o certo é que mantivo sempre moi boa relación con todos os da cultura ourensana. Desa relación con Ourense imos disfrutar hoxe aquí, no Arquivo Histórico, coa conferencia de Monxardín. Benvidos! A conferencia vai xirar ao redor da relación tan intensa, permanente e fluida de Castelao con Ourense. A primeira vez que ven el aquí no ano 1911 é como Tuno, nunha actividade que fan no teatro principal, dedícase a facer caricaturas das mozas, das señoritas que están ali no acto e ten un éxito impresionante. O ano seguinte, en 1912, volve a actuar dentro dun festival moito máis amplio, benéfico, e volve a facer esas caricaturas tanto dos seus amigos de aquí. E entón na prensa sabemos quen eran os seus amigos, López Aidillo, Vicente Risco, Rei Soto, amigos do que podíamos chamar a época pregaliguista. Estamos no ano 12. Despois, andando os camiños da vida, terá unha relación máis grande cos seus compañeiros da revista Nós, formando todos eles ese grupo, esa xeración. Esa relación será intensísima con Otero Pedrallo, son compañeiros no Parlamento na primeira legislatura, entón parará Otero, acollerá Otero na súa casa varias veces a Castelao durante esas visitas nos anos 30 e Otero diseñaralle incluso a galería de Trasalda. A relación mantense permanentemente. Incluso trasládase a emigración e o exilio en América, porque a casa de Castelao ali, a súa oficina, era o centro ourensán. O centro ourensán, o que ella regalou o cadro famoso da derradeira lección do mestre, centro que lle publicou por primeira vez o Sempre en Galicia, centro que o acolleu como se fora un ourensán máis. Ali, os seus amigos, Rodolfo Prada, Fernando Iglesias Tacholas, Eduardo Blanco Amor, e moitos outros deronlle o cariño que precisaba coa dificultade de vivir lonxe da familia, lonxe da terra e sentirse na medida do posible en casa. Tiñalle moito cariño a Ourense polo tanto, non? Sei que sí. Hai un discurso del famosísimo no que fai unha evocación das terras de Ourense, medio humorístico, medio serio, do ano 1945, que é unha gozada. Moitísimas gracias, Monxardín. Hai que ver con que ollos de admiración te mira o Castelao.